Obradoiro anunciou a súa primeira fichaxe para a vindeira temporada. É o escolta internacional alemán Andreas Obst. Ten 21 anos e mide 1,91 m. Procede do Ettinger da Bundesliga, onde na última campaña promediou 11 puntos por partido. Será presentado ao longo da vindeira semana antes de incorporarse a unha concentración coa súa selección. Alberto Corbacho deixa Obradoiro. O club decidiu rescindir unilateralmente a terceira temporada opcional que tiñan asinada. Despois ofreceulle a Corbacho un novo contrato, pero as condicións non satisfixeron o xogador, que vai emprender un novo camiño. Alberto Corbacho defendeu as cores do Obradoiro durante un total de 7 temporadas desde 2010, o ano do ascenso á ACB. Só deixou o club na temporada 2015-2016 para xogar no Baskonia, onde volveu o ano seguinte. O Obradoiro perde a un dos seus xogadores máis importantes esta temporada. O Zaragoza anunciou a incorporación de Nemanja Radović. O ala pivote montenegrino pertenceu durante unha única temporada ao conxunto santiagués, no que conseguiu unha media de máis de 9 puntos e 5 rebotes por partido. E Mantas Vencius non vai continuar no Monbus Obradoiro, aínda que Obradoiro incluiu a Vencius no dereito de tanteo. O xogador lituano despediuse dos afeccionados obradoiristas a través dunha carta na súa conta de Twitter. Vencius deixa Obradoiro, onde militou as últimas 3 temporadas. O seu futuro podría estar ligado ao seu país, nalgún equipo de Lituania. E saiban que Matt Thomas xogará no Valencia Basket. Obradoiro, onde se deu a coñecer, recibirá 50.000 euros. Tomás ten 23 anos, asina en Valencia por 2 temporadas. Volve Costas Vasiliadis. O tirador grego volve ao equipo santiagués tras xogar os últimos 6 meses en Tenerife. Costas asinará por 2 temporadas e cumplirá a súa terceira etapa no Obradoiro. E a segunda recuperación dos de Monse Fernández traslado alemán Andreas Obst. No Obradoiro acaban de fichar o belga Maxime Diciu, un pivote de 2'06, 31 anos e procedente do Oldenburg alemán. Internacional con Bélxica, Diciu achegará experiencia baixo o taboeiro. Tamén ten boas porcentaxes de tiro, incluído desde a liña de 3 puntos. Xogará no Obradoiro as 2 próximas temporadas. No Obradoiro non todos son novas fichaxes. Tamén se traballa na continuidade dos xogadores do equipo, como Ben Simmons, que acaba de renovar por outra temporada. O norteamericano de 2'03 de 27 anos promediou case 6 puntos e 14 minutos de xogo. Simmons cumplirá a segunda temporada as ordes de Moncho Fernández. Pusto Bois é xogador do Barcelona, asina contrato por 3 temporadas, o Obradoiro vai percibir 400.000 euros. O ucraíno mostraba a súa ledicia por vestir de azulgrá. Cuando tuve la opción de firmar, no dudé ni un momento. Estaba muy contento. Haré lo que haga falta, cualquier cosa. Daré lo mejor de mí mismo. Taponar, anotar. Trabajaré duro para darlo todo para el Barça. Obradoiro xa ten recambio para Artem Pustovoi. Trátase do eslovaco Vladimir Brosiansky. O pivote de 2'10 e 24 anos procede da Universidade de Texas Christian e asina por 2 temporadas. Xogou a última liga de verán cos Cleveland Cavaliers. Será a difícil misión de facer esquecer a Pustovoi, que xa viste o blaugrana. Unha nova incorporación pro seu xogo interior, desta volta en forma de cesión. Chega ao Sar o islandés Tryggvi Linason, pivote de 20 anos e 2'16. Chegou a campaña pasada a Valencia e ali participou en 26 partidos entre ACB e Euroliga. No Obradoiro confían na súa gran marxe de mellora, na que será a súa segunda temporada en España. Obradoiro ficha o pivot brasileiro Michael Uchendu, que a próxima temporada xogará cedido no Básquet Coruña, na Leboiro. Uchendu, de 20 anos e 2,05 m de altura, incorporará seu equipo de Gustavo Aranzana tras o seu paso polo Bauru, equipo do seu país. No seu palmarés figura o título da Liga Brasileira, conseguido precisamente o ano pasado con este equipo. Comezou a pretemporada do Monbus Obradoiro, con 4 das 5 novidades. Lembren que regresa Costas Vasiliadis. Aquí teñen o alemán Andreas Obst, o belga Maxime Diciu, o islandés cedido polo Valencia Linason e o eslovaco Brosiansky. E pasamos de contado polo SAR para ver a Raúl López. O presidente do Monbus Obradoiro saudou os xogadores e corpo técnico que conforman o proxecto para esta temporada. Raúl López pensa o grande, quere un salto cualitativo do club, confía en pasear co Obradoiro por Europa.
Sentenciado a reinventarse cada verán, non hai nada que lle quite ilusión a este Obradoiro. As ilusións nunca desaparecen, eso é a gasolina do noso motor. Di Moncho Fernández que as pretemporadas son especiais e que polo momento máis que a táctica hai que traballar na construción da química do equipo. Sempre tes contacto antes de asinar o contrato e de vernos aquí e, bueno, tanto dentro da pista como fora da pista xa os veteranos e os que xa levan máis tempo no lugar xa foron quen de xuntalos, comer, todo este tipo de cousas que, como xa digo, para nós son fundamentais. E da química do mantel a física, na renovada pista do Sar e con 4 novas caras e o regreso de Costas Basileas. Este Obradoiro aínda busca un xogador de perímetro e espera a chegada de Ben Simons, pero algúns xa teñen os obxectivos claros. Non creo que cambiar el chip, es que hacer un buen grupo primero y trabajar bien puedes hacer muchas cosas, entrar en la copa o ver un poco más arriba. Pareceme moi ben, pero os xogadores normalmente falan demasiado pronto, non? As cousas hai que os longos obxectivos hai que empezalos pase niño, non? E agora mesmo levamos eso, apenas un día traballando, pensar máis alo desta tarde pareceme moi aventurado. Menos pase niño semella a viaxar o presidente, que xa se aventura a propoñerlle un destino para este equipo na temporada. Entendemos que ten que haber un pequeno salto aí, un aliciente. Hai que viaxar por Europa, non? É unha zona boa, viaxar e xogar por Europa. Se ven, antes dese fin de traxecto, toca traballar na posta a punto de cara a primeira cita da temporada, a Supercopa de España, que en apenas dun mes se celebrará no multiusos Fontes do Sar. Obradoiro acaba de confirmar hai uns minutos o nome da súa última fichaxe. Trátase de Kendall Stephens. Aquí o vemos xogando de branco co número 21 ás costas. É un tirador, un aleiro de 2'01 e 23 anos. Procede da Liga Universitaria Americana, concretamente da Universidade de Nevada. A temporada pasada promediou 13 puntos por partido. Con Stephens, o Obradoiro dá por pechado o surcado de xogadores para esta campaña. Un, dos, tres. ¡Oh!